Coñécelo o proxecto DISIT? É un proxecto de transformación educativa con contidos deseñados por docentes galegos para o voso alumnado, creados co respaldo dun equipo multidisciplinar, un enfoque innovador e creativo, desde un punto de vista tecnolóxico e pedagóxico. Cal é o seu valor? Contidos educativos, intuitivos e sinxelos de utilizar, aliñados cas motivacións dos alumnos e as necesidades docentes. Para primaria e secundaria en distintas materias: matemáticas, ciencias sociais, xeografía e historia, física e química. Queres coñecelos? Servímonos da última tecnoloxía para espertar o seu interese. Tecnoloxía 3D, visión de hologramas, actividades manipulativas, experiencias audiovisuais interactivas. Deste xeito, os alumnos e alumnas descobren e asimilan novos conceptos, asumen retos con mecánicas gamificadas, experimentan en laboratorios virtuais como verdadeiros científicos e científicas, xeran o seu coñecemento a través do método científico, investigan, reflexionan, deducen, adquiren ferramentas que desenvolven o seu espírito crítico, a súa curiosidade, a súa autonomía. Sensibilízanse e descobren a súa realidade máis próxima, trasladándose a novos lugares e vivindo experiencias inmersivas, afianzando o coñecemento con historias que nunca esquecerán. Isto é posible grazas á rede de equipos docentes que colaboran no proxecto, que trasladan necesidades observadas na aula, definen iniciativas innovadoras e útiles para a comunidade educativa, actúan como pioneiros xunto aos seus alumnos e alumnas, validando os contidos e realizando pilotos nas aulas. Únete á educación digital. Leva DISIT a túa aula.